esquerdas, pero sí creemos que o Partido Socialista debe axudar a normalizar a política lingüística da Xunta, porque agora, cando se manifesten contra o decreto do plurilingüismo, non o farán contra o Partido Popular de Galicia, senón en contra de resolucións xudiciais claras e concretas que avalan este modelo de liberdade e convivencia pacífica entre linguas. A xustiza avala a nosa política lingüística e os socialistas non deberían caer en supostos de insumisión como parece que están a caer. Nós seguiremos con medidas importables ao resto de autonomías e que converterán os exercicios de transparencia opcionais que tiñamos ata hoxe, como o da publicación do patrimonio dos representantes públicos, en transparencia de obrigado cumprimento para o presente e o futuro. Vamos a obrigar as novas xeracións de políticos e políticas a que se sometan a probas de transparencia que nunca hubo en Galicia e que aínda hoxe son excepción en España. A Xunta vai a sustentar a súa política lingüística. Non sei ata que punto é incumplir a lei, aínda que non falen correctamente a lingua que deben utilizar para... Aos que pensaban que o galego un alumno ou unha alumna ten que demostrar a súa habilidade en unha lingua extras, para que, bueno, eu creo que o sentido común nos di a todos que se un alumno